pasamos a dar lectura á acta que fixo a Mesa do Congreso. Gañou o Partido Socialista de Galicia, PSOE. E aquí nos pasaron outra acta que di así. Acta de escrutinio da votación para a elección de secretario ou secretaria xeral elaborada pola Comisión Electoral do 12 Congreso Nacional do PSDG-PSOE. Ás 21:30 horas do 2 de marzo de 2012, no Pazo de Congresos e Exposicións de Galicia, en Santiago de Compostela, unha vez concluído o escrutinio das votacións realizadas para a elección de secretario ou secretaria xeral do PSDG-PSOE, a Comisión Electoral informa ao plenario de que se produciron os seguintes resultados. Votos emitidos, 460. Votos nulos, 1. Votos en branco, 2. Votos á candidatura de Elena Espinosa Mangana, 212. Votos a candidatura de Pachi Vázquez Fernández, 245. Polo que resulta gañadora a candidatura de Pachi Vázquez Fernández, que obtivo 245 votos, o que representa o 53,38% dos votos válidos. E para que así conste, esténdese a presente acta que asinan os membros da Comisión Electoral. Compañeiras e compañeiros, viva a democracia, viva o Partido Socialista, viva o noso secretario xeral. Por favor. Presidente, compañeiras e compañeiros, hai momentos na vida que non topas palabras. Hoxe é un dos momentos nos que me farían falta inventar palabras para explicarvos o que vos quero agradecer a vosa confianza. Quero que o primeiro mensaxe, o primeiro que quero decirvos, é que, dende ahora mesmo, xa non hai dúas candidaturas. Hai un Partido Socialista unido que quere traballar unido. Ese é o primeiro que vos quero decir. O segundo, aos que me dichedes a confianza e aos que votáchedes por unha magnífica candidata como Elena. Compañeiros, só vos pido unha cousa. Creed en vos mesmos e en nós mesmos. Se estamos xuntos, é posible que consigamos o que vamos a buscar
que alternar o goberno en Galicia e volver a gobernar nós. Eu non quero, perdonade, non quero dar máis discursos que hoxe xa vos castiguei o suficiente. Pero permitideme que cando un gana, como se estuéramos nos Óscar ou nos Goya, permitideme unha dedicatoria. Eu quero dedicarlle esta victoria a alguén que seguramente está aquí, algún e outro non está aquí. Os militantes anónimos do noso Partido Socialista. A eses, amigos, a esas mulleres e eses homes que non conoce nadie, pero que son a forza do noso partido. A eses compañeiros e compañeiras que nunca salen nos periódicos. A eses compañeiros e compañeiras que nunca falan e sempre traballan. A ese compañeiro e compañeira que sempre que hai que ir a dar a cara por o Partido Socialista son sempre os primeiros. A eses homes e mulleres que nunca piden nada a este partido, pero que sempre o dan todo por este partido dende fai moitísimos anos. Eu a eses homes e mulleres, compañeiros, a eses miles de homes e mulleres que seguramente hoxe estiveron vivindo con pasión o que nos pasaba a nós, porque lle pasa a eles lle quero dedicar o voso traballo, a vosa confianza e o máis importante de todo. Lle quero dedicar o meu compromiso para estes 4 anos, nos que me comprometo a traballar día e noite para tratar de sacar adiante este partido. Eu só vos pido a todos, e o dixen antes, pasou o Congreso, pasou a discusión entre compañeiros, o debate. Vos pido a todos que o único que nos ten que unir agora é o esforzo, o traballo e o compromiso co Partido Socialista de Galicia, co Partido Socialista de España, con Galicia e con España. Non vos pido nada máis. Moitísimas gracias, compañeiros. Ánimo e a seguir traballando toda a noite. Moitas gracias.